Hoxe os vou contar o libro do inverno. Era unha vez que unhas persoas iban camiñando o día 21 de decembro. E despois, cando xa iba a chegar o Papá Noel, que era o 24. E despois fóronse a dormir todos, hasta que foi día 22. E despois todos se levantaron emocionados porque querían ver a Papá Noel. E despois pasou a mañá e a continuación un señor iba andando pola calle e outro señor caeuse e ese señor diulle a man para levantalo. E por último chegou o día de Papá Noel. E Papá Noel viña nunha moto porque non tiña o trineo, entonces repartiu todos os regalos. E por último de todo, era día 25, entonces todos levantáronse emocionados. Continuará.